Ola a todos, hoxe estamos no País Vasco, no pobo de Igorre, con estes dous mozos. Como vos chamades? Yo me llamo Ayot. Yo me llamo Nair. Con nosa compañeira Fátima Blanco, no noso instituto. E hoxe vamos a facer unhas preguntas. Bueno, primeiro, de que instituto sodes o colexio? Estamos en el Instituto de Arratia BHI de Igorre. Queremos faceros que é a Corrica, que é o que viñamos a facer nesta viaxe. Korrika da ekimen bat egiten dauena AEK-ak antolatu, eta da batez be euskara bultzatuteko, eta AEK da erakunde bat da euskaltegi egiten dauztan direla euskara ikisteko lekuek. Vale, a Corrica é unha marcha que se organiza para impulsar o emprego do euskera, organizados polos AEK, que son euskaltegi, que son escolas onde se aprende o euskera. Bueno, e así para afondar un pouco máis nas características da Corrica, queríamos preguntarvos pois canto dura, onde empeza. Oingo urtean hasten da Tarratzen, dauela iparraldean, eta haiegetan da Bilbora arte. Pentsa deko zela astebete eta piku, diela holan 9 egun edo lan, eta zenba kilometro diren naben jakingo esaten ontxe berten, 2000 eta piku. Este ano empeza en Atabache, dura 10 días, pero a distinción deste ano frente aos anteriores é que este ano é moito máis longa que as anteriores, xa que nas anteriores era entre 2.500 km e 3.000 km, pero este ano son 4.500 km. Bueno, ahora estamos aquí dentro otra vez y queremos preguntarle a Unai qué significa toda esta pequeña exposición sobre la Corrica. Hau da irudi bat, dauzen Euskal Herriko pertsonei famatu batzuk, Irrits, Porrotx eta Marimototx, gero Sustertxu, gara Igorreko maskota moduko bat, Igorreko futbol taldea, Arantzarte dantza taldea, gero Igorreko ziklista taldea, Igorreko Arratiko Sekorrak rugby taldea, eta gero Igorreko eskupilota taldea. Eta elkarte bakoitzak, korrikarako, erosten daue kilometro bat lekukoa eroteko. Bueno, pues básicamente o que nos explicou Unai é que aquí podemos ver nesta escena, podemos ver os personaxes característicos da Corrica. Que básicamente temos aquí estes tres, por favor Unai, dime os nombres. Irrits, Porrotx e Marimototx. E a mascota, que se chama Sustertxu. E despois tamén aquí o que vemos son as diferentes asociacións que participan na Corrica e compran os kilómetros a este que sería o testigo. Que serían, por exemplo, a de fútbol da Arratia, de ciclismo da Arratia, e así. Xa para rematar, queríamos preguntarte que é o testigo. Lekukoa da, testigo kasu honetan, da kaja bat, zilindro formagaz, eta barruendeko zulotxuet, sartzean da euskerazko mezu bet, eta Korrika amagirara heltzen danean, hori mezue irakurriten da milioika pertsona aurrean. Bueno, pues o que nos dixo Unai foi basicamente que é unha caixa cilíndrica que dentro ten como que unha especie de texto escrito en éuskaro que ao final de cada corrica, o sea, faise un cada ano e ao final desa corrica leese diante de millóns de persoas. Moitas grazas! Eskerrik asko! Gora Corrica!